Grazas por convidarme a vir aquí. Eu son Miguel Losada, son o secretario da Sociedade Antropolóxica Galega, a SAGA. Levamos a uns cuantos anos traballando a prol da cultura de Galicia, no sentido de que procuramos documentar, investigar e divulgar todos aqueles aspectos que nos parecen interesantes, que nos parecen fundamentais, incluso non para que sigamos sendo dignos de chamármonos unha cultura propia de seu, non? No seu intre, pois, tuvemos a idea que partiu dunha persoa que está hoxe aquí, que é Pedro, de que isto que acontecía en Noia, todo isto que se desenvolve ao redor do berberecho, todo isto que se desenvolve ao redor da ría, esta prodixiosa unión de mar e terra que se dá neste país de aquí do mar, pois era algo absolutamente monumental, non? Vou a variar un pouco o sentido do que iba a falar para poderme adaptar ao que vimos de escoitar, non? Entón, eu vou tratar de explicar as dúas cousas, tratar de explicar como chegamos á conclusión de que a declaración a solicitude ou de poñérmonos en complot, porque hai que utilizar unha palabra como esa, porque vai facer falta se se queren acadar os obxectivos, si a necesidade de compinchármonos como sociedade, de ser cómplices, é moi importante, para tratar de que nos recoñezan unha realidade que existe, que o que acontece na ría de Muros Noia, co berberecho, ca xente que aquí vive dende hai milleiros e milleiros de anos, pois é un patrimonio común da humanidade. Pois, se queremos acadar semellante obxectivo, temos que ter un plan. E ese plan pasa precisamente por a última parte da intervención que vimos de escoitar. A necesidade de que calquera decisión que se tome sexa un plan transversal, un plan horizontal, un plan no que haxa diálogo, no que as comunidades locais efectivamente aprendan novas técnicas para sobrevivir aos desafíos do futuro, pero tamén aqueles que toman as decisións ou que pretenden desenvolver produtos e servicios nos lugares onde se dan as comunidades locais, comprendan tamén como funcionan, cal é a súa motivación interna, que se cuadra non coincide exactamente ca deles. E esa alianza estratégica é fundamental, non é excluinte, pero conozo moitos sitios, algúns en Galicia, onde precisamente a posta en práctica de medidas absolutamente brillantes dende o punto de vista técnico, comercial e de marketing son un fracaso, precisamente non porque foran malas medidas, sino porque facían moi ben o que estaban facendo, pero non facían o que tiñan que facer. E é moi complicado saber o que temos que facer. O propio, por exemplo, San Agustín decía: sei o que teño que facer, sei como facelo, sei que teño que facelo e non o fago. E esa é a nosa eterna pregunta. Así que xa incluso un dos primeiros padres da Iglesia xa se preguntaba isto mesmo que nos preguntamos nós. Como levar unha mensaxe, como facer que esa mensaxe cale, como facer que esa mensaxe que eu considero que é positiva para unha poboación sexa asumida por esa poboación. Iso é prácticamente dende o Neolítico cara aquí a gran pregunta. A gran pregunta. E non caer en paternalismos, e non caer en erros catastróficos e monumentais, poñendo en práctica moi boas medidas, é, digamos, o obxectivo que deberíamos ter como sociedade. Entón, o sentido da miña intervención non é para nada excluinte co de Jorge. É máis ben complementario. Pero é, digamos, unha perspectiva que normalmente non se dá moito, que é precisamente a perspectiva dos que experimentan as accións que se implementan cara a eles. E aquí retomo outra vez o sentido original da miña intervención. Nos propuxemos, fundamentalmente a consecuencia do magnífico traballo fotográfico de Pedro, que propuxemos que o mellor instrumento para evidenciar o que aquí acontece, xa de feito o destino xa está creado, porque os contidos xa estaban aí, o mellor documento que o pode reflectir
é precisamente a declaración dunha paisaxe cultural protexida. Estamos falando de que é unha competencia do Estado, é unha competencia que debe ser transmitida aos organismos internacionais que otorgan esas vitolas, e son uns organismos que teñen a súa propia lóxica interna, que non é exactamente a nosa, que non é exactamente a dos mercados, inda que manexan conceptos que tanto nós como os mercados podemos manexar. Por exemplo, hai 3 ou 4 ou 5 cousas fundamentais que temos que comprender. A Axencia da UNESCO que vai mirar se no futuro se presentase, se chegara a presentar unha iniciativa deste tipo, a Axencia da UNESCO que vai a revisar vai a mirar precisamente que aquelo que se quere declarar paisaxe cultural da humanidade sexa unha paisaxe cultural o que eles denominan auténtica. Aí coincide plenamente ca intervención de Jorge. Pero que é auténtico? Pois auténtico precisamente para eles, que son os que ao final van a decidir que sí ou que non, auténtico para eles é que posúa uns valores que de alguna maneira evidencien que a suma das partes é superior ao total. Eso que moitas veces se lle chama ter propiedades emerxentes. Cando 1 máis 1 non suman 2, suman 2 e pico. E iso só pode conseguir unha sociedade complexa, unha sociedade diversa e unha sociedade cun enorme grado ou un alto grado de interrelación. Non pode ser unha sociedade desestructurada a que consiga que 1 máis 1 sumen 2 e pico. Unha sociedade desestructurada pois sumará a veces menos de 2 ou como moitos sumará 2. E nós temos que conseguir que 1 máis 1 sumen 2 e pico, senón non se vai conseguir o obxectivo. Como conseguir un obxectivo desa maneira? Bueno, pois os vimbios están todos aí. A Sociedade Antropolóxica Galega, a SAGA, pois actúa en toda Galicia. Non temos predicado, porque ao final isto é prácticamente un apostolado, non somos unha ONG. Temos predicado pois as características e a realidade da nosa cultura pois dentro de Galicia e moito máis alá das nosas fronteiras. Colaboramos con universidades de dentro e de fora do Estado español e incluso con institucións moi grandes do continente europeo, pois do Ministerio de Cultura francés, o Museo das Civilizacións de Europa e do Mediterráneo, outras entidades que por aí circulan. E unha das cousas que constatamos é que saben moi pouco de nós. Moi pouco de nós. Algúna destas principais entidades culturais simplemente non nos teñen casi nin no seu radio de acción das súas actividades, porque descoñecen cuáles son os nosos valores e os nosos potenciais. Entón, para tratar de subsanar ese tipo de eivas que temos, é polo que nós tratamos de desenvolver unha serie de proxectos que hoxe en día están en marcha, que se basean fundamentalmente no mesmo que nós consideramos que se debería basear a iniciativa para o proxecto de declaración de Ría de Muros e Noia, o mundo do berberecho, como un paisaxe cultural patrimonio da humanidade. Basease precisamente na existencia dunhos valores culturais inveterados, dunhos valores etnográficos, dunhos valores gastronómicos, dunhos valores de potencial turístico evidentes, dunhos valores naturais. Constitúe este territorio no que estamos un lugar absolutamente cheo deso que a xente consume cando viaxa, que son fundamentalmente contidos, historias. A xente consume ou consumimos cada vez menos pouco produto e moito máis contido. A embalaxe é moi importante, pero consumimos fundamentalmente cousas que nos fan sentir, como decía Jorge, que nos proporcionan experiencias, pero que son moi complexo de construir. Como non este xa construído de alguna maneira por unha sociedade, sonará artificial. E se sona artificial, a UNESCO vai nos decir que non é auténtico, que non posúe as características, ese marchamo de calidade da autenticidade. Sería algo equivalente a copia e a obra de arte. Pois o que hai aquí, inda hoxe, pois é unha gran obra de arte humana. Un produto
forxado da única maneira que se pode forxar un produto cultural auténtico, forxado na forxa do tempo, nos milenios, porque o marisqueo é prácticamente a actividade que fixo posible que hoxe todos nós estemos aquí, porque os devanceiros nosos, hai milleiros de anos, sobreviviron en Europa e en outras partes do mundo prácticamente grazas ao marisqueo en moitas zonas. Pura e simplemente grazas ao marisqueo. Cando era inhabitable, por exemplo, a Península Ibérica, hai 20.000 anos, a xente estaba refuxiada en sitios como este, onde a vida ainda non era tan complicada. E xa mariscaban aí fora, hai 20.000 anos. Prácticamente cas mesmas técnicas que se empregan hoxe en día. E probablemente, igual daquela, era un traballo fundamentalmente de mulleres, que é outro factor moi importante, por exemplo, para a UNESCO. A UNESCO non vai examinar ela mesma nun plenario esta cuestión. Vai asesorar con unha serie de técnicos de 3 ou 4 organismos internacionais cos que contan. E eses técnicos van a valorar todo o que se lles poida presentar nun futuro en base a ese tipo de criterios. Outra boa pregunta que enlaza tamén ca ponencia de Jorge é para que serviría todo isto? Para que habería de servir? Porque dende unha confraría, dende o punto de vista dunha mariscadora, dende o punto de vista dunha persoa que non é directamente unha persoa beneficiada da existencia dun destino turístico, de calquer outro produto ou servicio semellante, podeme preguntar, bueno, e iso para que sirve? E é unha pregunta perfectamente lexítima. Pois serve para unha cousa moi importante, que é para que unha sociedade siga sendo complexa, diversa e teña unha dirección. Vayamos razoablemente na mesma dirección. Os esforzos colectivos, que son os que nos manteñen en pé, os que nos trouxeron hasta aquí, ese esforzo colectivo, cultural, siga sendo posible. Se non temos un motivo, se non temos un fin, se non temos un obxectivo colectivo, pois o que faremos son o que moitas veces se ve, que son actividades espasmódicas. Actividades que unhas veces van nunha dirección e outras veces van noutra dirección. Entón acontecerá que esa idea do progreso, sexa o que sexa o progreso, pois non se poderá materializar ou se materializará de maneiras diferentes ás esperadas. Cando as sociedades, as comunidades locais son quen de ter un obxectivo común, visibilizalo, comprendelo, asimilalo entre todos, esa sociedade, de alguna maneira, empeza a realizar unha suma na que un e un empeza a dar 2 e pico. E iso é precisamente o que intentará valorar ou determinar a UNESCO, se se produce. Pode, entón, ser a Ría Muros Noia pois un lugar desta natureza? Pois, dende a miña ou a nosa opinión, radicalmente sí, de feito xa o é. O que temos é que conseguir que non o recoñezan. E ese é un matiz tamén moi importante. Porque se de partida nós xa somos conscientes de que xa existe, non o temos que crear onde non o hai, se aporta unha perspectiva moi interesante. A sensación de esforzo colectivo vai ser diferente, a motivación vai ser diferente, vai haber un plus. E aí é onde está o traballo, por exemplo, da administración local e do resto das capas administrativas que puximos en Galicia. Comprender que sería moito máis interesante ir construindo este proxecto ou calquer outro que implique as comunidades locais a unha certa escala dunha maneira horizontal, antes que tratar de importar modelos que se cuadra son moi exitosos noutra parte e aquí non funcionarían tan ben. O cual non significa que non teñamos que inspirarnos noutros modelos. Por exemplo, un dos paisaxes culturais patrimonio da humanidade que existe é o paisaxe cafeteiro dunha zona de Colombia. É moi parecido ao que acontece aquí. E aquí temos o berberecho e ali teñen o café. Ao redor dun elemento, dun produto, dun catalizador social moi importante, como neste caso é o berberecho, ao redor dese catalizador social suceden
cousas máis interesantes do normal. Iso é o que temos tamén na ría de Muros Noia, co mundo do berberecho, a arquitectura popular, asociada, as tradicións culturais propias e características, o feito de que é unha interface mar-terra, o feito de que está na zona do mundo na que está, ou seja, ten un contexto que xa de por sí é un contexto que participa de moitas das características de calidade, autenticidade, estruturación intrínseca e inveterada, milenaria, que posúe o mundo do berberecho da ría de Muros e Noia. Ou seja, que temos todos os vimbios, e despois na mesa redonda podemos falar, para poder conseguir o obxectivo. Pero, insisto, en que o máis importante sería lograrmos esa complicidade. E para que exista esa complicidade ten que haber moito diálogo. Témonos que explicar uns aos outros exactamente cuáles son os nosos obxectivos parciais. E con eses obxectivos parciais, construir un obxectivo común. Por qué? Porque a UNESCO, neste caso, vai nos preguntar unha cousa. Vos que sodes? Un equipo de traballo ou un grupo de traballo? E non son a mesma cousa. Un equipo de traballo ten unhas estruturas de liderado e avanza nunha dirección, cada un poñendo da súa parte aquelo que as súas competencias e as súas aptitudes lle permiten. Ou seja, é modular. Todos sabemos o que é un equipo de fútbol ou do que sexa. Mentres que un grupo de traballo é algo que un gran deseñador do século XX, a ver se digo ben o seu nome, bueno, Alex Issigonis, o que deseñou o Mini, por exemplo, para que nos fagamos unha idea. Alex Issigonis, falando nun contexto parecido a este, explicou o mesmo que eu quero explicar cunha frase xenial. Dixo, un camelo é un animal fantástico. Fai moi ben o seu traballo. Pasa polo deserto, por onde non pode pasar ninguén máis, pode levar unha carga fabulosa. Ten unhas capacidades e ten unhas implementacións maravillosas. Pero un pura sangue, que morrería no deserto de sede, que ten que comer unha erva pois de boa calidade, e despois penso, despois ser cepillado, despois tal, é moito máis bonito e fai cousas maravillosas. Bueno, pois un camelo é un cabalo deseñado por un comité, dixo Alex Issigonis. E isto que se o pensamos ben, pode parecer así algo un pouco choqueiro, é fundamental, porque resume boa parte do que son moitas das iniciativas culturais nas que se misturan as administracións con moi boa vontade do século XX. Construímos dromedarios ou camelos cando en realidade o que queríamos construir eran cabalos. E pensai, un comité construe un dromedario porque cada un dos membros dese grupo de traballo pensa no que é mellor para sacar adiante o asunto. Bueno, pois que teña unha chepa para levar unhas grandes reservas de enerxía. Bueno, pois que teña unhas patas moi finas para que poida camiñar polo deserto con moita eficacia. Claro, e que teña unhas pezuñas moi anchas para que non se afunda na area, etcétera, etcétera. Pero ese non é o obxectivo desto que estamos a falar hoxe aquí. O obxectivo é ter un pura sangre, que nos recoñezan que é un pura sangre. Pode que haxa moitas cousas que non nas faga ben, pero será algo maravilloso e extraordinario, que moitos querrán vir a ver, a cariñar, querrán saber como vive o cabalo pura sangre, querrán saber que come, querrán saber quen foi o seu pai e a súa nai, se é descendente, se cuadra do mesmo cabalo que os nobles lle regalaron ao Guillermo Conquistador cando conquistou a illa de Gran Bretaña. Iso é o que temos que construir. Unha gran historia que xa está construída
e temola que vender, pero sempre sabendo que ten que ser un cabalo pura sangre, porque dromedarios que andan polo deserto hai moitos. E no obxectivo que nos ocupa, do que se trata, o que se trata de deseñar, é a maneira de facer ver que isto é un pura sangre, de que isto é algo extraordinario, porque senón non lle van dar unha vitola de cousa extraordinaria. Vanlle dar a vitola de cousa común, como hai en moitas partes, porque en moitas partes hai marisqueo, en moitas partes hai comunidades mariñeiras, en moitas partes hai cousas semellantes. E nós temos que explicar que si nós temos todo iso e máis. O noso suma un pouco máis de 2, suma 2 e pico. Sintonizar, ecualizar, isto é a tarefa das administracións locais e de máis aló. Pero a responsabilidade nosa como sociedade é seguir sendo o xestor local, difuso e que forma parte dun equipo de traballo. Todos e cada un dos veciños e das veciñas do lugar deberían ser xestores deste proxecto, ou polo menos sentirse xestores, implicarse emocionalmente en todos os niveis que queiran, pero dunha maneira modular. Cada persoa ten que decidir que rol quere ocupar neste traballo colectivo. E explicar esta mensaxe, que é o que quero facer eu hoxe aquí, é moi importante dende o punto de vista tamén da administración, porque senón o que se atopará a administración probablemente sexa a incomprensión perante unha iniciativa administrativa que pode ter moi boa vontade. A favor tamén ten, dentro dunha especie de improvisado análise DAFO que podamos facer, ameazas, oportunidades, etc., pois ten moitos máis elementos, non? Dende a heroicidade, non? Digamos, a imaxe heroica do marisqueo, das mulleres, o factor de xénero, non? O factor feminino. Pero hai algo absolutamente imbatible. Eu mirei bastantes proxectos, procurei informarme de alguma maneira de como pensan os técnicos que valorarían nun futuro este proxecto, e dime de conta dunha cousa fundamental. En casi todas as imaxes, as mulleres marisqueiras aparecen sorrindo. Aparecen sorrindo, o sea, xa poden ter o auga ao pescozo que elas están aí no mar como si estuveran facendo, non sei, ballet. E iso é fantástico. Son matices desa clase os que temos que transmitir. E para transmitir eso, os técnicos e o comité que decidan, para transmitir eso, vai ser fundamental un traballo que xa está feito, que é o traballo, por exemplo, parcialmente polo menos, que é o traballo das imaxes. Porque eso de que unha imaxe vale máis de 1000 palabras, no noso caso, no obxectivo colectivo de tratar de acadar esta declaración, vai ser fundamental. Eles han preferir ver moi boas imaxes antes que ler moitos folios. Xa saben o que din os folios. Eles xa saben que é impepinable que teña que ser algo auténtico, algo... Eso van a ver no primeiro folio. Pero despois que? Porque estas declaracións compiten unhas cas outras. Os estados compiten uns cos outros a hora de achegar estas declaracións e de acadalas. E ademais, os organismos internacionais, a UNESCO neste caso, vai como repartindo o xogo. Vai por continentes, vai por sectores, vai por tipos de paisaxes. É importante tamén facer un seguimento de cual ten sido a actitude neste sentido da UNESCO nos últimos anos, para saber cando é o momento oportuno para facelo. Así que ese é o traballo fundamentalmente que debería facer a Administración. Entón,
Isto que vos acabo de decir, esta imaxe dunha muller traballando con esa alegría, é impagable. É impagable. O sea, que temos todo precisamente para acadar ao fin que nos propoñemos. Primeiro temos que ter claro que nos propoñemos esa finalidade. E despois ter claro que unha vez acadada, que facemos? Pois unha vez acadada, aí sí que, por exemplo, as propostas de Jorge na ponencia anterior serían moi útiles, efectivamente. Ter unha mesa sectorial, ter un lugar onde poidamos sempre unificar criterios e retroalimentar o proceso a prol da calidade, da autenticidade, de todo aquilo que fixo que se acadara o obxectivo, perseverar. Din que manterse moi complicado, chegar é difícil. Pois despois, o día despois, será onde empezarán as dificultades de verdade, porque haberemos de loitar contra nós mesmos, contra as pulsións do mercado, contra os intereses que tenden a, digamos, producir produtos para o mercado e non tanto para a xente. E se fracasamos nesa perseverancia, empezaríamos a perder aqueles que foron os elementos precisamente valiosos do asunto. Se chegase un día, despois da declaración, no que a xente, precisamente polo éxito das iniciativas que se levasen a cabo, pois deixara de sair ao mar, deixara de poñer o berberecho nos mercados locais, deixara os circuitos de comercialización tradicionais, deixara de facer a gastronomía local, deixara de comportarse como se comportou sempre, pois deixaríamos de ser nós mesmos. Xa non seríamos aquelo que nos levou hasta aquí. E loitar contra iso é moi complicado, porque se polo éxito debido ao éxito do proceso o berberecho incrementa os seus prezos porque se venden en mellores mercados, se toda esa cadea, esa escalada, digamos, de prosperidade siga adiante, poderíamos ser desplazados por outros que empezarían a facer o que nós facíamos antiguamente. E iso é moi complicado de resistirse. Hoxe en día, nun mundo de mercados globalizados e tal, esa é outra amenaza. Temos que ter un plan para o día despois tamén. Temos que ter un plan para sobrevivir ao éxito. O plan para sobrevivir ao éxito baséase no mesmo que o plan para acadar o éxito. Baséase en ter cabeza, en ter sentidiño, en seguir sendo nós mesmos, en seguir facendo o que facíamos ben, solo que mellor, pero sin afastarnos daquelo que nos trouxe aquí, a nosa cultura, a nosa tradición, aquelo no que sexamos imbatibles. En Hong Kong non poden ser de noia. Poden facer moi ben cousas que aquí se fagan, pero non poden facer todo o que aquí se faga igual de ben que aquí. Igual que nós non podemos facer todo o que se fai en Manhattan ou todo o que se fai en outra parte. Non. Por iso a diversidade cultural é fundamental no mundo globalizado de hoxe en día. Por iso é un factor a protexer. E por iso a UNESCO e outras entidades valoran os paisaxes culturais da humanidade e lle chaman paisaxes culturais. Culturais. A cultura é o xeito que temos os seres humanos de relacionarnos entre nós e co medio. Ou seja, algo así como a cultura é o natural nos seres humanos. É como se non tuveramos natureza, como se o único que tuveramos é cultura. E as culturas, se non son diversas
entre sí, se son a mesma cultura, pois iso é o acabouse. Iso é o que xustifica a existencia da Declaración de Paisaxes Culturais Patrimonio da Humanidade. Non que nós sexamos quen de poñer en práctica as mesmas técnicas para comercializar os nosos produtos e servicios, igual que se pode facer en el Río de la Plata ou en calquera outra parte do mundo, non. Que desenvolvamos con arreglo aos nosos criterios de autenticidade e de identidade, que van indisolublemente xunguidas unha cousa ca outra, que sexamos quen de elaborar un modelo propio e que o manteñamos. Iso é o que valora a ONU, a UNESCO. Outras instancias pode que valoran outras cousas, pero eles valoran eso. E os técnicos do ICOMOS e de outras entidades que asesoran a UNESCO é eso o que van a mirar. Perante a forza de imaxes como estas, perante a forza do discurso que podemos elaborar dende Noia, a historia que podemos contar, perante eso seremos imbatibles, pero temos que contalo ben. E temos que contalo dunha maneira coherente. Coherente dende o punto de vista, por exemplo, neste caso, da UNESCO. Coherente quere decir que a UNESCO vai mirar: a vosa administración ten un plan para protexer isto? Ten un plan viable? E haberá que demostrarlle que sí, que é viable. En termos de autenticidade, de persistencia garantida da cultura local. Iso é o que van valorar eles. Hai tres sitios fundamentais que debemos reter ou tres siglas, tres conxuntos de siglas fundamentais que deberemos reter a partir de agora se se decide chegar a presentar este proxecto, que son o ICOMOS, o Consello Internacional de Monumentos e Sitios, a Unión Internacional para a Conservación da Natureza e o Centro Internacional para o Estudo e Preservación dos Bens e Restauración, dos Bens Culturais. Eses son os tres organismos clave en toda esta historia. Eles van a asesorar a UNESCO e son a estes tres os que haberá que convencer dos nosos valores de autenticidade, estruturación e calidade intrínseca dunha cousa que para nós é evidente, para eles pode que tamén, pero que ten que ir máis alá para obter esa declaración. Estas declaracións tamén, estou deixado para o final, pasan polo Estado. O Estado é quen a vai presentar, e o Estado é quen ten que decidir se se presenta ou non. O Estado pode decidir que este ano vou presentar, un exemplo inventado, pois a ensaimada, ou, non sei, ou calquera outra cousa, ou a paisaxe cultural da Ría de Noia e o Berberecho. Así que tamén haberá que convencer previamente o Estado cunha estrategia adecuada, que non vai ser exactamente a mesma ca da UNESCO. Así que todo isto que hai por diante é bastante complexo. Sin a axuda de todos e a implicación local é imposible, porque xogan intereses de todas as clases e moi grandes. E o mero feito de que nos vexamos que o que temos é excepcional e valioso, ese mero feito non significa nada para o obxectivo que nos trae hoxe aquí. Temos que ser conscientes, ter unha visión clara e directa do obxectivo. E para iso temos que estar, cuanto máis implicados, como sociedade, mellor. Haberá que evidenciar, facer evidente o que non o é. Haberá que facer evidente o que xa o é. Haberá tamén que dar testemunha, haberá que comparecer, haberá que ir, haberá que vir. A xente, as mariscadoras, ou a xente do mundo do mar, o mundo da terra,
terán tamén que comprender en que consiste eso e, polo tanto, haberá que elaborar unhas didácticas para transmitir tanto o que eu veño a contar hoxe aquí como o que contou Jorge antes. E esa didáctica temola que construir, porque esa sí que non está creada. Eu estuve unha vez nunha charla, hai moitísimos anos, no Ribeiro. Veu unha empresa moi importante a falar aos agricultores da importancia de aplicar ben os fitosanitarios. Os fitosanitarios sempre se lles chamou venenos, pero houbo que construir un discurso para chamarlle fito, que significa plantas, e sanitario, ou seja, para xunguir na mesma palabra dos valores positivos. As plantas é algo positivo, e o sanitario, pois tamén é algo positivo. Ben, pois, naquela charla, que era impecable, era un camelo, un dromedario maravilloso, había unha incomprensión total, porque, por exemplo, os técnicos falaban de cepas resistentes e os agricultores entendían as cepas como as plantas, e así estuveron toda a tarde. Non se entendían entre sí. Os dous estaban falando ben, facían ben o que estaban facendo uns, escoitaban ben e trataban de comprender, e os outros explicaban moi ben a mensaxe, pero dun xeito didáctico erróneo. E podemos incurrir nese error, empezar a falarlle a xente de cepas resistentes cando queremos decir plagas, e eles entenden vides. Deseñar a didáctica, unha didáctica axeitada, é crucial. E unha didáctica ten que ter unha serie de obxectivos claros, concretos, transmisibles, unha linguaxe axeitada, explicarlle o porqué e o para qué dunha cousa como esta. Non me quero estender moito máis, ou nada máis. Isto é unha imaxe da ría. E eu quero que nos quedemos un pouco tamén con estas imaxes na cabeza, que a maioría de vos pois xa estaredes fartos de velas, supoño. Porque dependemos fundamentalmente de pulsos culturais como este para sacar adiante este obxectivo e outros, porque a Declaración de Paisaxe Cultural Patrimonio da Humanidade non debería ser máis que un obxectivo entre moitos dos que teñamos como sociedade. E que nos quedemos tamén ca imaxe desta muller, da que desconozo lamentablemente o nome, xa me gustaría, porque no mundo aseguro vos que debe ser extraordinariamente complicado facer unha imaxe dunha señora co auga hasta o pescozo, traballando o frío e a humidade, e que este con esa cara de alegría, e con esa cara de autenticidade, con esa cara de productividade, con esa cara de calidade que ten esa muller nese momento. Así que os vimbios para sacar adiante o proxecto están todos aí. Esta imaxe dá completamente fe delo, é do que quero explicar. Bueno, despois supoño que haberá tempo para falar algo máis. Poñemos o vídeo ese de Sinsal. Válgame Dios de los cielos, que desgraciada nací, en la pila del bautismo faltó la sal para mí. Tengo pena y alegría, tengo dos males a un tiempo. Cuando la pena me mata, la alegría me da aliento. Tengo pena y alegría, tengo dos males a un tiempo. Cuando la pena me mata, la alegría me da aliento. É así de breve o vídeo. Grazas, moitas grazas.